Fundada con nome de Lucus Augusti, a cidade de Lugo atesoura máis de 2000 anos de patrimonio e historia. A súa orixe remontase ao 25 a.C. En ese momento xa remataron as guerras cántabras, entón Roma acomete o labor de organizar administrativamente o territorio. É a mellor testemunha da evolución de Lugo. Fixose entre os séculos III e IV. Dende que foi levantada, manténse inquebrantable ao longo dos séculos. Por iso é o símbolo por excelencia desta cidade. No ano 2000, a UNESCO declarou a Muralla de Lugo Patrimonio da Humanidade. E hoxe está considerada a única muralla que conserva o seu perímetro íntegro en todo o mundo. É unha construción defensiva en toda regla. As 10 portas que ten a Muralla de Lugo dan acceso ao seu centro histórico, onde se conservan outras construccións romanas. A catedral, que xunto co Camiño Primitivo, foi declarada Patrimonio da Humanidade no 2015. Pero o vínculo do Xacobeo de Lugo vai máis alá de formar parte dunha ruta. Porque Lugo era o principal núcleo urbano antes do descubrimento do sepulcro do apóstolo. Algúns historiadores antigos sosteñen que Santiago predicou aquí cara ao ano 37 da era cristiá, xa que Lugo era a localidade máis importante e populosa da época. Despois o rei Alfonso II, o Casto, que foi criado no Courel, foi o primeiro en peregrinar e pasar por estas terras en dirección a Santiago de Compostela. Deste xeito, Lugo pasou a formar parte da primeira ruta de peregrinación a Santiago. O que sí, que non cabe dúbida, é que esta cidade, Lugo, tuvo moitísima importancia no desenvolvemento da historia de Galicia.